O líder do PSOE en Pontevedra fai un balance negativo desta legislatura onde considera que debido á mala xestión do goberno local a cidade de Pontevedra quedou adormecida. E a verdade é que tampouco temos moitas esperanzas de que este goberno actúe decididamente no que queda de mandato. Nós, evidentemente, na oposición intentaremos conseguir que esas cousas que están pendientes en Pontevedra vayan salindo adiante, pero non temos moitas esperanzas de que un goberno que non quixo negociar con nós durante 3 anos vaya a facelo agora. Agustín Fernández cree que unha actualización do Pexón é máis que necesaria para Pontevedra, pero preguntado polo tema que máis lle preocupa a día de hoxe, Fernández dixo que sen dúbida é a situación dos barrios e parroquias na Boa Vila. Nós estamos facendo visitas continuas aos barrios, estamos vendo unha situación xa de abandono excesivamente preocupante. Hai unha cidade que esmorrece, unha cidade con un comercio local con moitas debilidades que tamén temos que poñer en marcha. Temos que ser capaces de reactivar a nosa economía actuando con inteligencia, é dicir, hai unha serie de cuestións que evidentemente non se van a poder resolver nestes 9 meses, pero que tamén é certo que temos que poñer en marcha. Un PSOE que di que terá moito traballo que facer de cara aos vindeiros comicios e que nos vindeiros meses celebrará o seu proceso de primarias de onde sairá o candidato ou candidata da cidade de Pontevedra.